Que guapos estaban todos. Tanto traballaron. Agora temos unha actuación moi original que nos trae os nenos e nenas de segundo. Van sair en 3 grupos. Estades moi atentos para non vos perder. Veñen como anaquiñas da obra de María Victoria Moreno. En primeiro lugar, van a recitar unha adaptación do poema chamado Teño medo, contándonos un fragmento que se titula A miña vida. Queridos adolescentes, niñas soy. Desde que non sabedes como é a miña vida. Onde eu vivo non temos nin mar, nin monte, nin lago, nin río. Temos fontes, camelias, céspede e mirto. Poumas, cuchos, pasados, ratos e bichos. Tamén temos moitos farais de lúa altos e lentos. Os faróis xogativos nos barredores. Son tipos moi ledos e faladores que collen guiso e guiso o paso todo o equipo. Un sol escultivante, baixo e pequeno, imitando dun día curto e moreno. E a ambulancia que acode como un raio sempre cachama. Tamén pasan bombeiros e policías. Xente no levanete que por nos mira. Eles non dormen para que nos volvemos tras a noite. Eu cando sexa grande serei bombeiro. Acaso policía ou quizáis médico? Son vos oficios, ganas e o pan velando polos vecinos.